na parroquia de Carballo, o Nadal faise canción e escena. Este 25 de decembro, despois da Eucaristía presidida polo párroco José García Gondar, máis de 30 nenos e nenas do catecismo, guiados polas súas catequistas, amósanos a dozura e o asombro do Belén vivente. Un intre no que a fe e a ilusión se atopan. Deus anunciou a María por medio dun anxo que era elexida entre todas as mulleres para ser a nai do seu fillo, o que debía chamar Xesús. Alégrate, María, chea de gracia, o Señor está contigo. Que significa este saúdo? Non temas, María, encontraches o favor de Deus, concebirás no teu seno e darás a luz un fillo, ao que poñerás por nome Xesús. María aceptou de corazón e respondeu: Eu son a serva do Señor, fágase en min segundo a súa palabra. María esperaba un fillo e Xosé non o sabía. Apareceuselle un anxo e díxolle: Xosé, María vai ter un fillo e chamarase Xesús, porque el vai salvar o seu pobo dos seus pecados. El será grande. Xosé púxose moi contento e marchou para a súa casa con María. O emperador quixo saber canta xente vivía en Nazaret e mandou a un pregoeiro para que lle falase a xente. Por orde do emperador, todas as persoas maiores que vayan ás súas cidades a facer un censo. En Roma, a 20 de decembro do ano 0, o emperador. Xosé e María foron á súa cidade de orixen, a Belén, e alí buscaron un lugar para dormir. Quen vai? Somos Xosé e María. Buscamos un lugar para dormir. Non temos sitio. Veu tanta familia que non temos máis sitio. Despois, diríxense á pousada. Quen vai? Somos Xosé e María, que imos ter un fillo e queremos unha habitación para dormir esta noite. De onde sodes? De Nazaré. En que traballas? Son carpinteiro. Ah, obreiro, isto non é para pobres. Aquí viven xentes con moito diñeiro. É que a miña muller... Sinto moito, non hai sitio.
Estando alí, chegoulle a María o tempo do parto. Deu a luz o seu fillo primoxénito, envolveuno nuns capizos e deitouno na manxadoira, porque dentro da pousada non había sitio. Xosé e María acariñaban o neno con gran agarimo. Había naquela comarca uns pastores que pasaban a noite ao descuberto vixiando o seu rebaño. Presentóuselles un coro de anxos do Señor, e a gloria do Señor rodeounos co seu resplandor. O anxo díxolles: Non teñades medo, que vos veño traer unha boa nova dunha grande alegría para todo o pobo. Hoxe, na cidade de David, nacevos un Salvador, o Mesías, o Señor, e este será o sinal. Atoparedes un neno envolto en capizos e deitado nunha manxadoira. Traio-vos unha noticia, naceu o neno Xesús. Os pastores decíanse uns aos outros: Así aos nenos dereita. Yo soy Federica y te traigo Con él no choraba, Eu son Chloe e traigoche unha pandereita para que a toques. Eu son Nerea e traioche unha guitarra para que alegres a todos. Eu son Mencía e traioche unha sábana para que non pases frío. Eu son Carolina e trouxe unha chaqueta para poñer debaixo da manta. Eu chamome Candela e traigoche esta manta para que non pases frío. Eu son Navi e traioche uns patucos para ter os pés quentiños. Yo soy yo, traigo unha pelota. Eu son Manuel e traigoche un coche para que xogues con el. Soy Luis Miguel y te traigo un caballo para que juegue con él. Eu son Valentina e traigoche unha pandereta. Yo soy Diana y te traigo un cuento para que lo lea mamá. Yo me llamo Claudia y traigo una paifa. Eu son Leire e traioche un muñeco para que xogues. Soy Alonso y te traigo
ese auto para que juegues. Traes esa muñeca para que xogues. Eu son Mara e traioche unha mochila para que gardes todos os xoguetes. Te traje un helicóptero para que juegues con él. Eu son Nora e traioche unha bañera para que tu nai te bañe. Eu son Sofía e traioche un saxofón para tocar. Eu son Fátima e traigoche esta cuna para que podas dormir ben. Eu son María e traigoche o pan. Eu son José, o pastor máis vello, que non me podo poñer de rodillas, pero que lle pido ao neno que bendiga os pastores e quero traer tamén os papás, as mamás e os avós para que vos cuiden e para que vayades medrando como o neno Xesús, en estatura, en sabedoría e bondad. Pois, gracias aos pastores, aos papás, a todos. Non sei se queredes presentar os vosos nenos, se non desde o banco lle botamos un beso que lle daremos ao final. Graciñas. Despois, os pastores contaron a todos que nacera Xesús o Salvador e invitaban a que fosen a adoralo. Iban gritando a xente que se encontraba. E cantos o oíron, quedaron pasmados do que os pastores lles contaban. María, que trataba de comprender, conservaba todas estas cousas no seu corazón. Os pastores volveron glorificando a Deus por canto viran e oíran tal e como lles fora anunciado. Gracias. Había un lobo que era moi malo. Facía rabiar a todos. E o eu que nacera o neno Xesús e que había pastores que lle levaban tamén corderos. Entonces pasou por ali para comer un cordero. Pero ao ver aos pastores,
aos anxos e sobre todo ao neno Xesús, díxolle a María: deixasme poñer aquí nun rincón para mirar o neno. E María díxolle: se non lle faz dano, sí. Entón puxos ali e ao ver pastores, aqueles anxes, sobre todo a María e Xosé e o neno, en vez de ser lobo, convirtouse en pastor e en cordero. E todo aquel odio, aquelas ganas de facer dano que tiña no seu corazón, cambiouno e foi a buscar un neno. Bueno, por nosotros que ás veces temos corazón de lobo e temos odios, envexas, que hoxe Xesús nos convirte o corazón e nos cambie de lobos en corderos. Gracias a todos, aos estes nenos, e que volvamos